antes, esta fin de semana en Galicia, feira do viño de Chantada, 15 adegas para probar, e xa sabedes que donde hai viño nunca hai pena, solo ledicia. Cantos levades probando? Poucos, acabamos de tocar a obra e son as primeira botella. Pero estos viños se poden probar hoxe aquí? Pois vamos probar, pero a maioría deles, Onte xa probamos bastantes e agora iremos probar os que nos faltan de onte. Vades facer pleno? Exactamente, podes creelo. Non sei, antes xa probamos moitos. Un por ahora. Bueno. Por ahora. Hai que ir pouco a pouco, senón vai ser moi pesado. Dime probarlos todos nun día? Non é recomendable. Todos nun día non é recomendable. De momento un. Chegamos ahora ainda. E vades probar cantos, máis ou menos? Tedes aí un plan? No tenemos plan aún para probar así muchos. Vides aí co atuendo para a Feira do Viño. Viño branco, viño tinto, Chantada, sitio distinto. Acabamos de ter a fórmula xa, o segredo máxico. Sabes cantas adegas o de Soxac? Somos 15 hoxe, da subzona da Ribeira Sacra de Chantada. É unha pasada, isto é fenomenal, a mellor que hai no mundo inteiro. E como está indo a feira? Moita xente, o que esperaba? Como habitualmente, a feira de Chantada sempre está ateigada de xente. Estámoslo pasando pipa, é unha festa das poucas que hai boas. Que levas dúas copas? Porque este é po tinto, este é po blanco. O viño quita as penas. Totalmente, e este viñazo sabe a gloria. Cal é o segredo do viño de Chantada? A ver. A frescura, quizáis, que ten os nosos viños, tanto en Mecía como en Godellos, é o característico dos nosos viños. Cal está o viño? Para que non provei ainda ben. Espectacular. Isto é dúas, non ten auga. Viva o viño e Chantada! E non podíamos deixar de pisar este local se vimos a Chantada, porque aquí estamos na taberna do Pupi co noso antigo compañeiro Marcos, alias Pupi. Vemos que hoxe tedes moita xente. Temos moita xente, se está preparando unha paella de marisco e unha caldeirada de bo peixo, porque aquí é o que nos queremos hacer. Que tal queda todo este produto, a paella e a caldeirada co viño de Chantada? Os godellos de aquí, que son brancos, son estupendos. A Ribeira Sacra é conocida todo o mundo polo viño e como un buen produto de peixe de mar tamén.